Ben, boas noites, aproveito esta oportunidade que me dá Televinte para mm, chegar a todos os cidadáns de Chantada e da comarca e, indudablemente, como vimos facendo todos os anos, eh, para facer un pouquinho o repaso do ano que está terminando, que a verdade é que pasan que dá gusto, non? E, bueno, pues, desde o noso punto de vista, desde o goberno de Chantada, pues, estamos mm, certamente satisfeitos e contentos polo que voidemos facer para os nosos veciños. E o mesmo pensamos hacia o ano que ven, non vamos a decir ahora os proxetos que queremos facer porque sería bastante longo, pero seguiremos traballando para todos ustedes en todo tipo de servicios, sociais, económicos, e infraestructuras e de todo aquilo que nos levamos no seu momento no noso programa e que queremos conseguir, insisto, para todos eh, vostedes. E, bueno, pois, pues, o que lles desexo é eh? pues, unha feliz eh, Navidad e un bo ano. Se si este noso consideramos que foi bastante bo, pois pues, esperamos que, ainda que o que ven, sexa mellor e que duren un pouquinho máis, que non pasen tan pronto. E, en todo caso, bueno, pois, pues, eh, o que me gusta dicir casi sempre a min, que sobre todo as nosas personas maiores do noso entorno, aos nosos nenos e a todos en xeral que os tratemos sempre ben, pero si caben estes días que lle demos todo o cariño que poidamos. Eh, moi boa noite, insisto, e moitas gracias e que o, pasen, que o pasemos todos ben. Boas noites, aproveitar a ocasión que me brinda aquí Televinte para dirixirme aos meus veciños Eh, con motivo de do acabar o ano e destas festas de Navidad, pois para ser breve, pois bueno, simplemente pois bueno, eh, agradecer a colaboración de todos os veciños en toda estes, nestas últimas eleccións en este goberno que estamos neste momento e ao mesmo tempo pois bueno, agradecer tamén pois a colaboración con deles de moitos, pois en moitas obras que estamos a facer en todas estas cousas que que creemos que é importante para o Concello. Bueno, un pequeno repaso, pois, bueno, onde no Concello, pois, este ano, pois, xa nos fixemos un pouco, asentamos económicamente bastante ben, e ao mesmo tempo, pois, estamos despegando bastante na infraestructura, xa, para reparación de, de carreteras, como levamos sobre este plan, e temos xa outro previsto, porque vais comenzar agora, que, que vai a comenzar a partir do, do mes que ven, xa, con distintas carreteras, dentro dun plan ca diputación e outro do pos do plan de, de obras e servicios vamos a comenzar xa a reparación de bastantes carreteras tamén decir que xa está eh, bastante en marcha ao longo deste próximo ano pues xa poderemos disfrutar aquelas empresas que, de, que desexen adquirir parcelas no polígono, pois, pues, as obras que se acometeron ahora neste mes pasado, as que se van a comenzar ahora nestes días, xa se poderán poñer a disposición parcelas á venta, que é unha das, da, dos objetivos que levamos loitado durante bastantes anos, por desgracia, digamos, por non poderlo cometer antes, pois, como dicía, a partir de ahora, próximamente ao longo deste ano, xa se poderá disponer de parcelas, que era, xa, como digo, un objetivo importante no que levamos luchado desde, desde fai varios anos, e, simplemente, nada máis, así que, como dicía, con axuda das outras administracións, tanto da Diputación Provincial de Lugo como da Xunta de Galicia, como dos outros organismos, pues, seguiremos acometendo obras importantes, aparte co recursos propios do Concello, e, e traballando pues, bueno, polo benestar de todos os veciños. E simplemente, xa para rematar, pues, desde o Concello de Taguada queremos compartir, como decía, con todos os veciños e amigos os mellores, os mellores desexos de felicidade e prosperidade nestas festas que son moi especiales para todos. E nada máis, desde o Concello, desexarvos un moi feliz Nadal e un próspero ano 2017. Desexarlle a todos os meus veciños que nestas datas de Nadal, que son para compartir pois, cos familiares, cos amigos, son as datas moi especiais, no que un sinte ese espírito navideño, pois, como é natural, e eh, quero desexarse a todos que, que compartan pois, pues, estes días co, co seus familiares, co seus amigos tamén, e eh, naturalmente pois, pues, que empecen un novo ano e, eh, con optimismo, que é o, o máis importante. A vida hai que verla sempre desde o punto de vista positivo, hai que ver sempre o vaso medio cheo, porque é moito mellor tanto para para un mesmo, como para todos os amigos que nos, que nos rodean, para todos os veciños, Entón, bueno, desexarles pues, esa aventura que, que todos que todos queremos para, para nós, para os nosos amigos, pues, a todos os veciños de Carballo que compartan estas festas, como sempre, que empecen un novo ano pues, con esas ganas de traballar, con ese optimismo que é o que caracteriza os veciños de Carballedo, eh, para que deste xeito pues, a vida se poda levar con, en fin, con máis tranquilidade e con máis eh, calma. Tengo que decir que nos este ano pasado, pois desde o punto de vista do concello desde do punto de vista tamén dos vecinos pois foi un ano bastante bastante positivo, tanto pro conjunto de de infraestruturas que que estamos a facer e como tamén por outras cousas, como e este ano novo, pois esperamos tamén que sexa moi positivo. Eh estamos eu así o percibo, menos saindo desta profunda crisis económica que, que tivemos durante todos estes últimos anos, é certo que non, que non se saiu de todo, porque ainda hai moita xente que, que non nota, ou que se o nota é dun, xeito moi, moi levo, moi moderado, pero eh, estou convencido que cada vez vamos a millor, cada vez eh, eh van se creando pois, máis postos de traballo, que é moi importante para que a persoa se, se realicen, non hai outro xeito máis que realizarse co, co, co traballo. E eh, nos intentamos facer todo eso, pois, eh, potenciar a, a, dinámica do, do emprego, que, que é o máis positivo, é o que garantiza pois, o futuro das nosas pensións, o futuro dos, do nosos fillos, o futuro da, da sociedade en xeral. O futuro é eh, fundamentalmente tamén o, o, o presente, E, eh, e, eh, bueno, pois, seguimos eh, a traballar por Carballedo con novas infraestructuras, con novos servizos, que son cousa moi, moi importantes, eh, en fin. facilitarlle pois, todos os trámites eh, aos veciños, cada vez eh, máis cerca máis cerca deles, e, eh, bueno, pois, eh, os proxectos importantes que temos, xa os coñecedes, a residencia que está funcionando pois, un ritmo moi, moi satisfactorio por parte do Concello, esperamos rematar pois, xa por ano que ven, eh, moito antes de que, de que termine ese ano, bueno, eh, poñela eh, en funcionamento, e eh, eh, en fin, moitas outras cousas que temos pendentes tamén de infraestructuras que, que, bueno, que, que esperemos eh, acadar no ano que ven e eh, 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 sucesivamente.